Vila García celebrou a cuarta edición dos escaparates de Nadal. Nesta edición participaron 37 establecementos adornando os seus escaparates. O obxectivo desta iniciativa é fomentar o espírito do Nadal e a súa vez apoiar o comercio local. O que queremos dentro do Concello é que dende o comercio local sintan o respaldo do Goberno Municipal de Vila García e, por suposto, nestas datas temos que botar unha man nun ano moi difícil, así que tratemos de pensar no noso comercio local, aínda estamos a tempo para mercar e aproveitar que botarlle unha man ao noso comercio local. Nesta edición, o gañador foi Arosa Casa. O establecemento de decoración de fogar preparou o seu escaparate cun tren de Nadal que inclúe caldeiras e diferentes elementos poñendo en valor a figura do palpador. Este escaparate está inspirado nas historias que temos en Galicia, que son moi importantes, como é o palpador. Non só vamos a falar dos Reyes e do Papá Noel. Isto é moi interesante porque moitos nenos ainda non o coñecen. É importante que as nosas tradicións manteñamos. Nos quixemos facer así un pouco homenaxe ao que é o inverno, a Navidad, o todo o que é o Galiza. Por eso as follas son secas, porque Galicia é eso, en Navidad. Entón é un pouquiño eso, transmitir esa historia nun escaparate. O escaparate da Arosa Casa mestura a decoración de Nadal cos produtos típicos da tenda como figuras de ET ou de Star Wars. O premio que recibirá o establecemento é de 595 €. É un detalle que nos fai moita ilusión, porque que recoñezan todo o traballo sempre moi bonito. Ademais da Arosa Casa, tamén recibiron 395 € os dous segundos clasificados, Imaxe Moda e a Panadería Lourido, e 200 € os dous terceiros, a Lencería Carmen e o Bar El Duque. A maiores recibiron mencións especiais do xurado a Peluquería Tijeras de Deseño, Estocolmo Café Bar, Espacio Terrae, Café Bar París, o Gato Negro de Carril, a Peluquería Carolina Tourís e Rubén Neira.